Buenas tardes. Voy a mantener la imagen cerrada, el video, porque estoy trabajando, pero quiero escucharlo, quiero escuchar. Está. ¿Me oís? Sí, Sí. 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 Sí, ahí van entrando más. Vale. Muy interesante, Celso, ¿Eh? lo que nos contas. No, lo que pasa es que igual tengo que ir más despacio. No, aquí la gente entiende todo, ¿no? Sí. Entiendo, sí. Después falamos, a ver qué canciones recordades vos, o sabedes vos, o si queredes, pasámonos ao campo das adiviñas, cosas así, como vexades. Para contarlle alguna, por fillos ou os netos, os que tiñades pequenos, para contarlle alguna adiviña, en galego. Cando esteades, dicídemo, falamos. Celso, outra Sí. cousa que se facía moito na Galicia, ao redor da lareira, eran os contos de medo. Moito, claro. De Aparecidos, Ademais, a Santa Compaña. sí, sabes por qué? Porque naquel ambiente de, por eso non nos din que é terra de meigas, naquel ambiente de fume da lareira, de non haber luz eléctrica, todo oscuro, e as sombras que se facía un mesmo coa luz do candil provocaban un medo eterno. De feito, hai un libro de contos de autor, escribiu nos Ánxel Fole, un autor de alá do Courel de Lugo, era contos de lobos, bueno, varios contos, non? De varias historias. E un deles empeza sitúa nunha torre de alá do Courel, onde van uns da capital de Lugo, van de caza, botar alá uns días de caza e quedanse nunha torre. Entón, un para asustar aos outros, porque despois, claro, cada un ten que ir á súa habitación, nun sitio descoñecido, no medio dunha serra. Entón, un para asustar aos outros e ir metendo un pouco medo no corpo e que se fosen mirando cara atrás a ver se viña alguén, empeza a contar unha serie de contos de lobos que atacan os homens na serra, contos de aparecidos, contos da Santa Compaña, bueno, unha serie deles que é o en sí o medo, ese medo que bueno, era normal, eso que se contaban a nós dinos terra de meigas, de meigos. Sabes, cando salimos a Castela, cando imos a Madrid ou por aí, nos temos un tratamento moi especial, sempre nos din Galicia, terra de meigas, sabes? Meigas haberainas, pero non tantas como din, tampouco, non? Sei como aquel cura daquela aldea que foi á tenda da aldea e colleu, bueno, algo que lle faría falta, e díxolle a la tenda logo, non lle levan os caramelos por rapaces, porque sempre o cura os domingos daban os carameliños así aos que lle axudaban á misa. E dixo, volveuse cara e dixolle, oeste, algunha verá, non digo que non, pero non tantos como din. Colleu como que eran os rapaces del, non? E, de feito, o dos meigos, vouvos contar unha historia, é historia, non é conto. Alá polo século XVII aproximadamente, tiña moito éxito en certas catedrais do resto de España que de galego non tiñan nin idea, e tiña moito éxito, falo de Toledo, Catedral de Toledo, ou Catedral de Sevilla, mirade que van saber os sevillanos de falar galego, os toledanos. Sen embargo, chegado o Nadal, as panxoliñas e os vilancicos eran en galego e cantábanse en galego na catedral. Cousa que non ten moito sentido,
porque eles non sabían galego, e máis cantaban. Eu recordo aquelas orquestas de cando era mozo, que cantaban polas aldeas, empezaban a cantar algo de rock en inglés. E cantaba, o cantante da orquesta, chamaban yo animador, o animadora. Había empezado algún orquesta, empezou por antes era unha muller cantando, pero tarde, porque ao mesmo tempo ainda non había igualdad tampouco, ainda non, na animación da orquesta. E cantaba en inglés, cantaba no seu inglés. Non no inglés verdadeiro, cantaba no inglés que lle entraba por aquí que ele non sabía, que o cantante non sabía de inglés. E acababa facendo do inglés como se fora latín. A xente total, a que escoitaba, non sabía ni latín ni inglés, que máis lle daba. Era así, non era? O que pasa é que, claro, o rock había que cantalo en inglés, porque era en inglés, era o típico, era como as cancións medievais en castela, cantabas en galego, porque era o típico, cantabas en galego. Bueno, pois os milancicos cantábanse no século XVII fora de Galicia, e non tiñan nin puñetera idea os que os escoitaban. E por que triunfaban os milancicos galegos fora de Galicia? Por varias razóns. Unha delas, as meigas e os meigos. E vou vos explicar unhas cuantas. Alguna parece de risa, pero non é de risa. Unha razón é, fixadevos, o neno chamase Susiño. O non? A nai, María. E o pai, Pepe. Marías e Pepes e Susiños aquí en Galicia somos todos. Todos son Marías, todos son Pepes e todos son Sus. Entón, era a primeira cousa para que tivese éxito o vilancico galego fora de aquí. Segunda cousa. O neno era Galileo. Era moi fácil reducirlo e poñelo galego. De Galileo a galego hai un paso. Claro. Entón, o neno era galego. Despois dixeron, o neno naceu nun monte, nunha cabaña, alá, rodeado de pastores. Que máis? Galicia, terra de pastores. De feito, por aquí, inda quedan nos montes e moitos montes, os chouzos, onde metían o ganado de noite, onde se recollía o ganado e dormía o que o coidaba co ganado no monte. E xan, pastores. E por inda máis, xeron, na cabana había un mulo e unha vaca. E onde se viu outra que en Palestina houvese vacas? Non podía ser, ten que ser en Galicia, porque é o sitio das vacas. Como vai ser alá? Non pode ser. Entón, as vacas para Galicia. Pero ainda hai máis. Claro. Ora, no que nos visitaron. Os primeiros visitantes que tuvo, despois dos pastores, foron os reis meigos. Xa, como non vai haber meigos en Galicia, onde hai onde máis meigos hai? Os reis meigos eran galegos. Ainda encima, en vez de vir de Ourente, viñan de Ourense. Entón, era os reis meigos que viñan de Ourense que visitaban a un neno que era galego e fillo de galegos. É dicir, unha serie de coincidencias que facía que eso triunfase o vilancico galego, porque galeguizaban o nacemento de Cristo. Facíano en Galicia e facíano no medio dunha xente brutas comarados, porque en Castela tiñan esa noción de nós. Ainda teñen. Nós somos moi nobres, moi traballadores. Eso sí, brutos comarados, para eles. Siguen tendo esa consideración nosa. Fíanse máis de nós que dun andaluz. Pero pa a festa que era mellor o andaluz que nos. Eso seguro. Pero isto de sempre, hasta a pobre da Rosalía se queixaba no século XIX, cando, claro, iban os nosos, os poucos homens que había aquí, medios enfermos, e xa maiores, iban ás segas a Castela, e dicía, queixábase e dicía, castellanos de Castilla, tratade ben os galegos, que cando van como rosas, e cando ven como negros. E dicía, hasta nos explotaban hasta o último, non? Hasta incluso o propio Cervantes, cando escribiu o Quijote, tamén nos puñía de volta e media de vez en cando. Pero, eso sí, nos ao final despois, moitas veces, acabamos gobernando incluso no Estado.
e poñemos presidentes. E teñenos que tragar. E teñenos que tragar. Non teñen outra. Non teñen outra. Non teñen outra. Porque os galegos, pois, de burro non temos nada. Eu que penso que a burros somolo, pintámolo. Para o que nos convén. Ás veces, para conseguir algo, non hai mellor cousa que pasar por burro. Eso sempre o dixenlle a algúns dos meus rapaces. Vos, vou facer o avispado, porque cos avispados en seguida tal. Vos facedes o produto e sempre ides pillar os outros. Entonces, pois, a nosa personalidade pois é moi, moi clara, está así moi ben definida. Eso sí, fíanse máis de nós que de outros, ainda que teñen esa consideración. De feito, Rosalía, vendo como nos trataban, ya ese menosprecio que tiñan cara a nós, eso de mirarte desde arriba e mirar para baixo, mirándote cara abaixo, ela lle botou en cara e lles dixo: eso que nos sentimos cando nos mirades así, para que vos sirva de exemplo, é o mismo que vos sentides cando vos miran os franceses. Pensade que a principio do século XIX, Napoleón non entra aquí en España, pon o seu irmão ao fronte e dille: madrileños e castellanos, pensade que o que nos sentimos cando nos tratades así é o que sentides vos cando vos tratan os franceses e vos miran por encima do ombrei. Eso entenderon moi fácil. Non hai mellor cousa que poñer un exemplo que o conoza o que recibo exemplo. Bueno. ¿Y de dónde viene esa, dónde ven esa, esa sensación que tengo de inferioridad? Eso ven de xa de muy atrás, ¿no? Posiblemente xa veña da época dos romanos, posiblemente. Esa parte de España toda foi rápidamente romanizada. Nos tardamos moitísimo, porque nos demoslles moitas dores de cabeza. Incluso tivo que vir o propio Augusto dirixir aquí a campaña para nos poder dominar, porque eran incapaces de nos dominar. E logo, tardaron, fomos os últimos en ser romanizados, incluso cando chegan aquí, que traen os seus cronistas oficiales, contan, din que nós que éramos brutos como arados, que incluso, pois, bueno, nosos antepasados, que incluso, pois, que non os que nacían enfermos. Vos recordades o que facían os espartanos cos nenos que salían enfermiños ou eso? Pois, botábanos por un monte, iban a barroqueira, iban ao río, e eles, a súa raza, tiña que ser forte. O que nacía débil xa non valía para ser guerrero, porque eran, vivían eso, era unha vida, xa odía a palabra, ahora, colleuse dai, vida espartana, non? Eles permitían xa aos rapaces roubar, porque non permitían, sabedes o que era? Que os pillasen roubando. Claro, por que? Porque eles se roubaban e non nos pillaban, estaban promocionando a astucia. E de cara ao futuro serían astutos. Pero se os pillaban roubando, eran severamente castigados. Non nos podían pillar roubando. Bueno, pois aquí tamén éramos moi parecidos aos espartanos. E tivo que vir, se digo, a gusto para non dominar. Quizáis de aí foi aquela idea de que éramos xente dura, xente brava, xente a monte, xente non capaz de dominar. Pero eso, a min parece un valor extraordinario. É dicir, tamén eu parecía a Pondal, a Eduardo Pondal. Vos sabéis ter falar de Eduardo Pondal, non? Que é o autor da letra do noso himno. O himno dos piñeiros, o do que din os rumorosos, é de Pondal. Bueno, pois Pondal, para él, o ideal era, de pueblo indomable, era, e dicio, era empaxaros o corvo, porque o corvo ninguén o dominaba, andaba por un lado, andaba por outro, todos miaban pel, pero ninguén lle facía caso, nin os cazadores lle disparaban aos corvos. O terreno
para él era o das toxeiras, o das uceiras, o das carqueixas, terreno que non fora cultivado e dominado pola man do home. Eso era o ideal para él de pobo forte e libre. O río para él non era o Ulla. O Ulla conocedes que fai a ría da Arousa. Ou non era, pois, o río Lérez, que fai a ría de Pontevedra. Ou non era o Verdugo, que fai a ría de Vigo. Ou non era o Miño que desemboca así planiño alá pola Guardia. Non, por que? Porque ese río non morrían na cama. Morren na cama. Deixanse levar e van morrendo pouco a pouco. E non. Para el, o auténtico río, é que era o símbolo do seu país, era o Xallas. O río ese da Coruña, que hai tereder visto, ao millón, nalgúnha etapa daqui da volta a España, que fan unha subida impresionante, porque o río Xallas desemboca no mar nunha fervenza, é dicir, unha cascada. Desemboca. Cae desde un alto ao mar. Despeñas. E para él, eso non era morrer na cama, eso era morrer loitando, era morrer unha arma na man, era morrer nunha loita. Ese é o símbolo da liberdade. Entonces, nós no fondo, sendo como fomos fronte aos romanos, éramos o ideal que tiña o propio Pondal. Incluso naquela época, moi conocido, non se sabe onde se sitúa esa batalla do Monte Medulio. Hai unha batalla que chamaron Monte Medulio entre os de aquí e os romanos. E os de aquí, antes de se deixaren capturar e seren escravos dos romanos, pois suicidáronse todos. Non quedou ninguén. Entón, eso tamén quedou como un símbolo. Dicir, no, eu antes de que me dominen, non quítome a vida. E iso foi quizás a orixe de todo este pensamento de xente dura, xente brava, xente forte, xente pouco culta. Pero bueno, contra iso levamos anos loitando, eles non se dan conta, que somos máis espabilados que eles. Pero bueno, eso é cando chegan, dicía alguén, alá polo ano 69, estou mindo, pero bueno, son cousas que tamén supoño que vale máis falar que... No ano 69, eu fun facer o ingreso para estudiar o bacharelato, fun facelo a unha fábrica de curas. Era un seminario. Entón, cando estamos facendo os 3 días que había que facer para o ingreso, é cando os americanos chegan á Lúa. E estábamos, pois, na televisión, vendo como os americanos baixaban pola escaleiriña. Non recordo, sabré del bom mellor camín, se fora Collins ou Aldrin, creo que fora Aldrin, que baixou a escaleiriña. E cortouse a emisión, todos pensaron que fora por un fallo, porque daquelas televisións por fallaban bastante, fora por un fallo. Eu estou convencido que foron os americanos, porque viuse pasar unha sombra, e eu estou convencido que era un galego que xa chegara antes a algo que eles. De feito, despois, posteriormente, había unha canción que decía un galego na lúa, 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 non sei se usou. E saiu dai, da sombra, tiveron que cortar os americanos para que ninguén descubrise que eles non eran os primeiros que puñan o pé ali. E falando disto tamén, nunha ocasión, contaba Castelao, pois, nun testiño pequeno, contaba que unha tasca mariñeira nun porto calquera do mundo, moito fedor a sebo, a peixe frito, a fritanga, hai unha música así de pianolas chocas, diel, entran dous mariñeiros abrazados que non renxen co seu corpo. Van borrachiños.
Un fala en francés e outro fala en inglés. Chegan a barra da tasca e siguen bebendo. E cada vez máis borrachos. E cando xa están que se caen, vai un o que fala inglés e di Lanchiña que, cantando, Lanchiña que vas en vela, levo as panos e refaixos para a miña Manuela. E di yo o que fala francés. Iuhuhu. Os dous mariñeiros eran galegos. En isto, o taberneiro que os coitaba, caeron de unhas baguas e dixo, Lanchiña que vas en vela, levallos tamén para a miña Manuela. É dicir, que toda a nosa historia, incluso a literatura, están cheas destas cousas que se vinculan moito cunha característica que vai con nós, que é que somos un pobo que desde sempre, pois, por necesidades, porque aquí non había donde conseguilo, pois tuvemos que sair mundo adiante. E podes encontrarte un galego en Uganda, como te podes encontrar onde menos o penses, non? Ás veces xente moi próxima, dis. É increíble que poida pasar isto. Un día, xusto no Zócalo, na capital en México, estaba lle facendo unhas fotos, unhas ruínas que non estaban excavando, en isto, pois, quedoume mirando a un que estaba baixando uns cans de unha escopeta dun coche, dun todoterreno daqueles, como chaman eles, camioneta, e dixeme, pero este é o Carlos. Era un que estudiara comigo 9 anos. Estaba vivía ao lado do Zócalo, na capital de México, un mundo de millóns de personas, estaba baixando os cas viña de caza. Encontrei malí, non? E ás veces, pois, bueno, suceden estas cousas cando ti sales á diáspora. Yo que conta Castelao, pode suceder moitísimas veces, moitísimas, moitísimas. Queredes unha cousa máis de anécdotas deste tipo? Facedme preguntas, que prefiero. Eu falo vos disto, pero se cadra igual vos gusta máis o outro. Celso, e que opinan os galegos de ali cando van os de aquí, ponte, os de Buenos Aires, outros lados, ali a... Outro día me dixeches que eu non son ali, sou argentina, aquí sou galega, non sou de aquí, non sou de ali. Eso tamén lle paso aos de México. En México son pinches gachupines, e aquí, pois, son mexicanos. É un pouco, pois, esa cruz que teñen que levar os emigrantes. Aquí, os emigrantes galegos son todos moi ben vistos. Todos. Porque, no fondo, todo o mundo reconoce que todo o mundo sabe que aquí o país, o noso país, levantouse gracias ao diñeiro da emigración. O diñeiro que chegou da emigración. Que uns tivemos máis sorte cos gobernantes e outros menos sorte, ou que nuns países inmensamente ricos que teñen a desgracia de estar como están e que no noso país, non sendo tan rico, pois este é un pouco mellor, pois, circunstancias da vida. Eu estou convencido que, no caso da Arxentina, a Arxentina ten que ser, debería ser xa desde sempre, non? E foi, non? Pero un país con unhas posibilidades tremendas en todas as facetas, desde a pesca, que temos caladeiros na zona das Malvinas e por aí, que aquí vexo co peixe, a minería, ganadería, de todo, é dicir, turismo, ten casi 50 climas distintos do norte ao sur. Hai unhas posibilidades enormes, igual que outros países como Venezuela, que está, como digo, mexicanos de la chingada. Bueno, están como están, pois, por esas circunstancias políticas, non? Pero nos aquí, a nosa xente, vémola, pois, con moitísimo cariño. Hai xente moi poderosa que ven aquí, e é moi poderosa económicamente.
bastantes. Non son os máis, pero lógicamente, porque son centos de miles os que están fora. Pero bueno, realmente son galegos como nós. Teñen a mesma identidade administrativa de todo tipo, igual que a nós. Nós porque coincidiu que estuvemos aquí. Meus pais foran emigrantes en Suiza 2 anos, pero eu era pequeniño, meu irmán maior estaba xa na fábrica dos curas, e miña nai non se afacía sen min. Entón, tardaron 2 anos, volveronse para cá. Entón, montaron aquí o seu negocio, e así foi a vida aquí, pero tamén foron emigrantes. O que pasa é que eles conoceron a emigración dos anos 60, que era, nese 60 vais a Suiza, a xente. A Suiza, a Alemania, a reconstrucción europea. Pero bueno, é así, non sei, é o que. Despois, a veces, din, o boi, hai un refrán aquí que di, o boi é de onde pase, non é de onde nace. É dicir, todos, cando fan vida nun país e tal, gardanlle lei a eso, eh? Gardanlle lei a eso. É importante. Hai moitos retornados agora? Agora? Aquí hai bastante retornados neste momento de Venezuela. Polas circunstancias que están ali vivindo por falta de pan, falta de medicinas, falta de todo. Ali están pasando unhas circunstancias tremendas. Eu tiño uns primos que, bueno, alá tiñan bons negocios, era unha constructora moi potente ali en Caracas, a miña prima tiña un hospital de nenos, é dicir, ben, entón empezaron ya a meter os nenos o goberno e tal, sin pagar nada, bueno, era a ruína de Palmira. Bueno, eles acabaronse vindo, de vez en cando van alá, pero a súa vida xa fan aquí. Xa non, e eles, bueno, ainda tiñan medios, porque supoño que o seu diñeiro estaría en cuentas en Estados Unidos, ou aquí tamén tiñan negocios e tal, pero hai moita xente que veu co posto. Moita xente. E aquí estáse tratando de lles, bueno, este ano, porque foi unha desgracia coa COVID-19, unha desgracia, todo está sendo ainda. Pero aquí estabase tratando de dar unha formación para o empleo, estabase, bueno, cando chegan para que se vayan adaptando, os retornados teñen unha axuda en diñeiro, un subsidio que lles pagamos precisamente o organismo no que estou eu, durante 1 ano, ás veces pódese prorrogar, se teñen cargas familiares, e bueno, é unha maneira de que se vayan adaptando, que vayan, pois, tratando de incorporarse ao mercado laboral. Non é fácil, non é fácil nesta situación, non é nada fácil. Senón, pois, bueno, ya despois temos outro problema, que é os xóvenes que están moi ben preparados, é que se nos marchan todos. Que se nos marchan todos porque xa traballar a outros países onde demandan enxeñeiros navais, onde demandan o millor, pois, biólogos moleculares, ou onde demandan incluso, pois, como está pasando con médicos e enfermeras. Hai moitas enfermeras no Reino Unido, moitísimos médicos en Portugal. E pásanos na xuventud máis formada. Eu espero que algún día poidan volver e instalarse aquí, pero teño complicado. Estes que teñen unha formación alta teñen o complicado. Eu teño moitos alumnos en Inglaterra, en Alemania, en Francia, en Suecia, en Noruega, moitísimos. Bueno, é así a vida. Oxe, a verdade é tamén que non hai distancias, porque tardaba máis antes en ir a Madrid no coche que en ir a vir hoxe de Oslo ou de Estocolmo. Ves en avión a Santiago, chegas antes que chegas en coche antes de Madrid. É así
Eso, pero o ensino do idioma, do galego, como sí. que está? Digo vos, o ensino do galego está como ensino do galego, pregúntame do galego, non me preguntaches en galego. O ensino do galego está ben. Desde o principio, desde o primeiro momento en que un neno ou unha nena chegan á escola de pequeniños, ata que saen os 16 anos do ensino obrigatorio, despois van ao posobrigatorio, que é onde eu estou dando clase, desde que acaban os 16 anos ata que chegan a universidades, pasan 2 anos por un bacharelato especializado, cada un xa vai encaminhando a súa formación á carreira universitaria que pensa facer ou a uns ciclos formativos superiores que ao mellor digo, bueno, pois vou me encauzar por unha formación profesional boa, entonces tamén xa cursan determinadas materias en función do que lle gusta, ¿no? Está ben, o que eu ensino do galego está ben, está ben. Igual, certos programas poderían ser obxecto dunha modificación nalgún curso, sobre todo no segundo de bacharelato, cando é o último ano antes da universidade. O problema é que para acceder á universidade teñen que facer un exame, a nota é moi importante, porque hai carreiras que teñen un tope, entonces a nota mínima para entrar nesas carreiras é moi elevada. É claro, por exemplo, medicina. O que quere ir a medicina sabe que ten que levar un expediente extraordinario. Igual pensade que a nota máxima nas calificacións non son 10, e despois, bueno, aí suman e tal, pero igual lles piden un 13 ou 13 e pico como nota mínima para entrar. Fan aí o corte. O cual, os programas teñen que se adaptar a unhas materias que teñen que saber moi ben para despois ser examinados. Ese é o problema noso da lingua e literatura galega nese curso, que nos temos que dar unha serie de temas que os teñen que vanos examinar deses temas. E a mí eso sí que non me atrae. A mí gustame dar literatura, que os rapaces lles guste a literatura, que lles guste ler, que lles guste comprender o que hai detrás da lectura, que a lectura lles dé unha formación e un modo de ver a vida e de enfrontar a vida. Se a literatura se converte en estudiar a vida dun autor e as súas obras, mal van nese sentido. Pero está así porque hai que se examinar deso. Entón, claro, o problema é ese, non? E despois hai outra cosa que é o ensino en galego. Que é outra cosa? Hai uns anos, no período 2005-2009, a partir de 2007 foi, basicamente, o 50% das materias tiñan que ser como mínimo. 50% como mínimo, podía ser máis, pero 50% como mínimo tiñan que ser ensinadas en galego. E eran, pois, determinadas materias, por exemplo, as ciencias, a xeografía, a historia, esas tiñan que ser ensinadas en galego. As matemáticas non eran obligatoriamente enseñadas en galego, pero podían ser enseñadas en galego. Despois, a partir do 2011 aproximadamente, o actual goberno da Xunta o que fai é como máximo, é dicir, antes era como mínimo 50% en galego, pero a partir de aí é como máximo 50% en galego. É dicir, hai un cambio, unha modificación importante, é dicir, tú podías dar solo unha materia en galego e cumplías, cando antes tiñas que dar polo menos a metade para cumplir. E iso foi o que as novas xeracións pois están usando menos o galego. Usan menos o galego. Conforme vos baixades de idade e desbaixando de idade, o uso do galego tamén vai baixando. Chegará un momento,
Vos imaginádevos que voy a meter aquí o cargador. Voy a meter aquí o cargador que me avisou. Ai. Vos imaginádevos unha pirámide, non? Unha pirámide. Pero a pirámide esta da población que usa o galego deu a volta. É dicir, o pico que o tiña arriba puxose para baixo. E o que a base está no alto. Os maiores son os que máis falan galego. Os novos son os que menos. E chegará un momento en que esa pirámide vai despegar como a unha nave espacial, se seguimos a este ritmo. É dicir, levantará os pés do chan, e levitará, manterase no aire. Ese é o problema. O problema é ese, que se perda o uso dentro dos novos. Ese é o problema. E ti que pensas de xente como a nós, longe da terriña, sí, querendo aprender a falar galego, querendo entender o galego, ler o galego, coñecer do galego, da vida de lá? Que, que sintes frente a esa situación? Vexo non solo normal, senón que o vexo como un sentimento. É dicir, eso sae do corazón, sae da distancia, da lonxanía. Eu poñovos unha experiencia que me pasou a min, precisamente en Buenos Aires. Vos, cando escoitades falar a alguén ali, pola rúa, en galego, enseguida distinguides e o que escoitades falar acaba de chegar ou leva 50 anos en Buenos Aires. Entón, eu iba falando con xente por ali e parábanos. Eu recordo que unha vez, non ali para cruzar unha rúa, estábamos esperando para cruzar, estábamos falando en galego, un matrimonio maior, bastante maior, era de Quintela de Canedo, de Ourense. Escoitáronos falar a min, sobre todo, porque eu acababa de chegar. Entonces acercáronse e puxáronse a falar con nós. Botamos media hora sin cruzar a calle, porque se deron conta de que acababa de chegar, ya le levaban moitísimos anos sin vir aquí. Entonces para eles eso foi unha satisfacción enorme, non? De, ya, para mí tamén, de poder falar con eles, que eles se sentiran moi ben. Eso é comprensible, é comprensible. Tamén vos tendes que comprenderme a min. Eu botei hasta as 4 da mañá esperando unha mesa libre no Café Tortoni para tomar un café ali onde eu tomaba Blanco Amor. Claro. Fui a tomar as 4 da mañá. Fun un día ao Café ao Galicia a ver se salían alguén do Asturias para pelear no medio da calle, pero non saliu ninguén. Non iba a pelear ali tamén. A verdade é que é entrañable, sí. Escuches ao seu galego tamén. Sí. Sí, sí, sí. Eu fun a ver xente, bastante xente, bueno, de Maside visitei a moitísima xente, non? Ali, moitísima. A casa, iba a casa. Ás veces, claro, no, tú percibías que tiñan medo a abrir, porque en algunhas portas sabías que incluso a unha lle faltaba a manilla, porque xa non a tiñan por fora, porque, claro, había que abrir desde dentro, porque senón, por seguridade, non? Ahora, eso sí.